Son Juan Novo García, son ganadero fai 20 anos que me incorporei á granxa. É unha granxa familiar, ten 59 anos. Comenzou na meu abuelo, empezou en Bazar, pero agora estamos ubicados aquí en Horneiro, en Moimenta. Este sector, se o animal non está confortable, non tes produción. O leite consíguese cando o animal está moi tranquilo, está cómodo, ten unha boa alimentación, hai salud. Suele dicir que o produto ten unha maior calidad, estáse respetando o animal, o seu confort, a súa salud cuídase ao extremo. Asumimos que para ter máis produción, ser máis eficientes, o animal ten que estar en perfectas condicións e hai que cumprir todos os estándares máis altos que se nos poñen, e é así. E, bueno, iso garantiza que o que como consumidor é un produto da máis alta calidad. Eu non cheguei a ver ordeñar no caldeiro, pero sí que cheguei a ver a sala de ordeño paralela. Non había tecnología prácticamente nada, ordeñábamos os animales e pouco máis. Daquela valía todo. Agora mesmo, non. Agora mesmo estamos moi concienciados de que estamos producindo un alimento, temos que poder irnos ao tanque, coller un vaso e beber. Senón, non vale para nada. Nos optamos por a robotización. É unha máquina moi eficiente, o trato do leite é perfecto. Por exemplo, a sala de ordeño xa intervén a mão humana e tal, pero aquí ben vistes que é o cepillo, conecta a ordeñadora e despois se ordeña cada pezón separado, fai un masaje á vaca se é necesario, e que é a mellor opción para ordeñar unha vaca. A parte de que dache unha calidad de vida, redúceche os empleados que tens que ter nunha granja. O ordeño é complicado, se queres equipararte a un robot de ordeño, terías que facer 3 ordeños ao día nunha sala de ordeño, terías que te levantar ás 6 da mañá, ordeñar a mediodía e ordeñar ás 8 da tarde. Aquí non, aquí faz un horario de 8 horas totalmente normal.